Ningún positivo máis. Dos 50 traballadores municipais do Concello de Boiro que se someteron onte ás probas PCR, todos deron resultado negativo. Por esta razón, a atención ao público na Casa Consistorial retomarase o vindeiro luns. Todos os departamentos volverán ese día a actividade presencial, que será do 50% do persoal nas dependencias municipais, e o outro 50% teletraballando dende as súas casas, para minimizar así os contactos e reducir as posibilidades de contagio. Ademais, dende o Concello recoméndase a todas aquelas persoas que precisen facer calquera trámite que o fagan empregando os medios telemáticos ou telefónicos e que só acudan ás dependencias municipais en casos de urxencia e con cita previa. A día de hoxe, a evolución dos 5 positivos segue a ser favorable. Todos continúan estables, gardando illamento nos seus domicilios, baixo control sanitario. O único que segue ingresado é o alcalde José Ramón Romero, aínda que o seu estado é hoxe de relativa melloría.